Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda, si tamén o desexan en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou rtvcerceda.com. Hoxe estamos a día xoves, día 10 do mes de abril, no que lles falaremos de novo da festa da pandeireta en Encrobas, que será este próximo sábado. Xa coñecemos o cartel da Feira das Nenas da Silva, que será a próxima dentro de 2 fins de semana, sábado e domingo da Semana Santa, e falaremos da visita que o presidente da Xunta fai hoxe a Cerceda, en concreto a Jesuga, unha visita que está sendo máis ou menos na hora do informativo do mediodía. Este sábado tamén hai unha excursión de 4 autocares a Vilanova de Cerveira en Portugal de Cerceda. Falaremos de unha andaina polo lago das Encrobas, da festa da terceira idade que será o 17 de maio e de un curso de socorrismo que vai a ter lugar en Cerceda. Tamén recordamos que Sogama, falaremos da planta de clasificación de textís de Sogama, que xa vai sendo cada vez un paso máis para ser unha realidade. Falaremos da oficina do rexistro clave que hai no Concello de Cerceda, da exposición sobre o ferrocarril que tamén se pode visitar en Cerceda, da renovación de plazas da escola infantil ou da nova solicitude e da ITV de turismos. E como xoves que tamén falaremos dos partidos da fin de semana dos nosos equipos. En canto tempo, as previsións para mañán son de que haberá nubosidade de evolución que poderá traer treboadas especialmente a partir da tarde. Este próximo sábado, día 12 de abril, será a 16ª Festa da Pandeireta de Encrobas, que volverá a ser de novo en Pontoxo. Este ano terán sesión vermú a 1 da tarde para dar paso a un gran xantar popular sobre a 1:30 cun menú a base de xamón a feira, polvo, churrasco con bebida, postre e café. Decirlle que se alguén hai algún rezagado aínda quere sumarse, podría facelo chamando o teléfono 696 877 562. Xa desde a sesión vermú se contará coa actuación dos grupos locais Irmáns de Meirama, San Martiño de Cerceda, Folque Ruada da Silva, as pandereteiras de Xesteda e as anfitrionas, as pandereteiras de Encrobas. Ademais, tamén da comarca estarán Nunca é Tarde, En Bruxo, a Turuxo, Larpeiros de Altamira, os Toxos e Viqueiras de Ordes, a Requinta da Maía, os Trouleiros da Lesta e Contiños da Feira. Contarán con carpa por si o tempo quere impedir o disfrute e está organizado polas pandereteiras de Encrobas coa colaboración do Concello e da Diputación. 16ª Festa da Pandeireta este sábado en Encrobas, en Pontoxo. E tamén xa coñecemos o cartel da Feira das Nenas na Silva, que será o sábado 19 e domingo 20 de abril. Eses 2 días, sábado 19 e domingo 20 de abril, se celebra na Silva a Feira das Nenas. O sábado comenzarán ás 10 da mañán coa apertura da feira, coa charanga aos celtas e bombas de palenque para dar paso á inauguración oficial a cargo das autoridades. A esa hora comenzará a degustación de freixos elaborados no campo de freixós, elaborados no campo da feira. Ás 2 da tarde, eses freixóns se poderán seguir degustando ao longo da xornada. E tamén o sábado, ás 2 da tarde, hai sesión vermú co grupo Alborada. Pola tarde, paseos en carruaxes, tamén en ponis, exhibición de esculturas de madeira durante toda a xornada con motoserra e tamén exhibición de motocross a cargo de Motopark Cerceda. Ás 6 da tarde, teatro infantil coa obra As Ferreñas, representada por alumnos e alumnas do Colexio da Silva. A partir das 8, de novo, o grupo Alborada e a partir das 9:30, verbena coa orquesta Cubo. Así se pechará o sábado e o domingo continúa, que o propio día da Feira das Nenas de a Silva, o domingo ás 10 da mañán hai pasarrúas coa charanga Bebe Máis e logo a actuación de Folque Ruada e Silva Ruada, Toda a mañán hai feira a cabalar con concursos e exhibicións e a partir da 1, degustación dos bolos preñados gratuitos e sesión vermú co grupo La Bamba.
A partir das 5, regueifa con Lupe Blanco, Antonio e Suso de Xornes, e a partir das 6, presentación da parella da Feira das Nenas 2025 a cargo de Pili Pampín e Marcial Mouzo. Haberá unha exhibición de freestyle, de novo, como todos os anos, con Paulo Montiño, e ás 8 a actuación do grupo La Bamba, e a partir das 9, gran verbena coa orquesta Olympus, donde tamén se incluye sesión de fogos de artificio. Os 2 días haberá carpa de exposicións multisectorial e pulpeiras. Hoxe vai a visitar o presidente da Xunta a empresa Jesuga en Cerceda. Con motivo da visita do presidente da Xunta para presentar nas últimas inversións en Jesuga, tamén estará presente o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. En Jesuga teñen o compromiso co medio ambiente como un piar fundamental para a industria cárnica e a gandería galega. Dende Jesuga informan que van a priorizar e siguen priorizando a contratación de persoas locais, de xente do pobo, fomentando así o crecemento económico das comunidades rurais que o rodean. Unha das últimas inversións que realizaron foi no ano 2021, a planta de gasificación Fariña, que conseguiron que máis do 50% do consumo de enerxía de Jesuga proceda de fontes renovables e biocombustibles neutros en carbono e permitiu aforrar a emisión de máis de 5.000 toneladas de CO2. Realizaron tamén sobre 900 recollidas diarias na comunidade galega, e o que siguen facendo para xestionar de xeito eficaz e tamén eficiente as recollidas. Para elo invertiron unha plataforma intelixente de mobilidade na que, sobre unha base de datos de máis de 20 anos, combinada coa inteligencia artificial, permitiu aforrar a emisión de máis de 3.000 toneladas de CO2. Eso será o que hoxe en Jesuga van a presentar estas últimas inversións ao presidente da Xunta de Galicia, que estará acompañado tamén polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Cambiamos totalmente de tema. Este sábado, 4 autocares partirán de Cerceda para, nunha excursión organizada polo Concello de Cerceda, visitar a localidade portuguesa de Vilanova de Cerveira e tamén Valença do Miño. Este sábado, 4 autocares sairán ás 8 da mañán dende a parado de autobuses de Cerceda. Irán a facer compras ou a chegarse ao gran mercadiño de Vilanova de Cerveira e despois van a xantar bacallau en Portugal. Logo visitarán a volta a Fortaleza de Valença. Isto está xa programado para este sábado 12 de abril. Máis actividades. O Concello organiza unha andaina polo Lago das Encrobas. O sábado, día 26 deste mes de abril, o Concello de Cerceda organiza unha andaina polo Lago das Encrobas, que será unha ruta circular de 8,4 kilómetros con saída que está prevista sobre as 10:15 da mañán na entrada principal da mina de Meirama. Se vai da mina en Meirama. Se fará unha parada no aliviadeiro a mitade de camiño para tomar algo de agua ou froita para regresar e calcular a volta sobre as 12:15. Deben levar calzado e roupa axeitada. Esta é unha actividade gratuita e para inscribirse hai que facelo a través dun enlace que atoparán na web do Concello de Cerceda, na súa web www.cerceda.org. Ata o día 23 de abril estará aberto o prazo para anotarse. É gratuito, pero deben de anotarse. Se queren tamén ter máis información, poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01. Tamén coñecemos a data xa da festa da terceira idade de Cerceda, donde ano a ano sempre máis de 400, 500 veciños se xuntan para xantar e disfrutar de unha tarde agradable. Este ano vai a ser o día 17 de maio, que coincide co Día das Letras Galegas. A festa da terceira idade de Cerceda ten como data 17 de maio. Será de novo na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde. O prazo para anotarse vai abrir o luns 21 de abril, aínda abre o luns 21 de abril, despois de pasada a Semana Santa, e vai a permanecer aberto ata o 9 de maio. As inscripcións poden facelas por teléfono ou presencialmente na terceira planta do Concello.
Falamos de un curso de socorrismo que vai a ter lugar en Cerceda. A Mancomunidade de Ordes, en colaboración coa Federación Galega de Salvamento e Socorrismo, promove un curso de formación específica en salvamento e socorrismo que se vai a desenrolar en Cerceda dende o próximo luns 14 de abril ata o 16 de maio. Ten un coste de 150 euros para os empadroados na Mancomunidade de Ordes, o resto terán que pagar 620 euros. E para participar será necesario ter 18 anos ou máis e dispoñer da ESO e superar unha proba de acceso que se vai a celebrar na xornada de mañán venres. Se alguén quere, aínda pode sumarse. Agora falamos da planta de clasificación de textiles en Sogama que foi presentada fai un mes aproximadamente, na que esta planta de clasificación textiles en Sogama na xornada de onte coa emisión do informe de impacto ambiental positivo se dá un paso máis para a construción desta planta de clasificación de residuos textiles de Sogama que se ubicará no propio complexo medioambiental aquí en Cerceda. A resolución, que ten en conta os informes emitidos por diversos organismos sectoriais, concluye que non se prevén impactos significativos sobre o medio ambiente nos distintos ámbitos analizados: contaminación acústica, ambiental, augas, paisaxe, flora, fauna e patrimonio cultural, entre outros. A Xunta invertirá 25 millóns de euros na que será a primeira planta pública de clasificación de residuos textiles de Galicia, cuxo obxectivo será darlle valor a máis do 90% dos materiais que reciba para a súa reutilización, reciclaxe ou valoración enerxética. Terá capacidade para procesar 3.000 toneladas anuais con posibilidade de ampliarse ata as 24.000. O Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave. Isto quere decir que o Concello de Cerceda emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coa administración, como é o tema do rexistro clave ou de número clave. Esta oficina está no Concello de Cerceda para que calquera persoa que así o desexa pode obter de xeito presencial e sin desplazarse fora de Cerceda a identificación clave que é necesaria para acceder aos servicios digitais e tamén acreditar a identidade en diferentes administracións, como pode ser agora, por exemplo, a declaración da renta. Para facer isto teñen que achegarse ao Concello e aí realizar a solicitude do número clave. Teñen que presentar o DNI e un número de teléfono móvil. Clave, lembren que é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas de xeito telemático. Agora falámoslles da exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Ata o día 28 de abril deste mes de abril, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira, se pode contemplar a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Se pode ver de luns a venres polas tardes, dende as 3 ata as 8, e os sábados pola mañán, de 10 a 1 da tarde. Cambiamos de tema. Ata o próximo día 15 de abril, é dicir, ata o próximo martes 15 de abril, está aberto o plazo para solicitar novas plazas na escola infantil Os Pillabáns ou para renovación de plazas na escola infantil para o próximo curso escolar 2025-2026. A documentación precisa que se debe axuntar xunto co modelo da solicitude atoparana na sede electrónica do Concello ou na planta baixa no rexistro xeral. Esta documentación debe ser presentada a través da sede electrónica do Concello ou no rexistro xeral presencialmente polas mañáns na planta baixa, ou tamén poden facelo na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais. Un Concello de Cerceda que vén de sacar a licitación a ampliación da escola infantil Os Pillabáns, unha actuación que permitirá mellorar a capacidade, en concreto o presuposto desta ampliación é de 151.000 euros, que contempla a construción de unha nova aula de 70 metros cadrados destinada ao grupo de idade de entre 1 e 2 anos. A ITV de Turismos vai a estar en Cerceda a finais deste mes e principios do que ven. A ITV de Turismos estará dende o día 30 de abril ata o día 6 de maio na entrada superior do parque acuático, nos aparcamentos superiores. Se alguén quere pedir cita previa, pode facelo
no teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Estamos a xoves, imos co calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos, comenzando pola segunda categoría Galicia, que está encabezada na clasificación polo noso equipo, polo Queixas, que é o representante que temos nesta categoría e que ven de encabezala despois da victoria a pasada fin de semana, xa é líder en solitario da categoría, que ademais dá dereito ao ascenso directo, que cada vez está máis cerca según se van transcurrindo as xornadas. Oportunidade para o Queixas esta fin de semana para vencer a domicilio. Crendes Queixas. O partido é o domingo ás 5 da tarde no Municipal de Meangos en Crendes. O partido, insistimos, de novo, importante para que o Queixas asentarse nesa primeira parte e conseguir cada vez máis preto o ascenso a primeira categoría Galicia, categoría na que xa estivo o equipo de Pablo. Na terceira categoría Galicia hai outro derbi do Concello, xa que temos tres equipos e a fin de semana pasada había un derbi entre o Atlético Cercedense e o San Martiño, agora toca o derbi entre o Rodís e o Atlético Cercedense. Rodís, Atlético Cercedense. Dous equipos en línea ascendente, Rodís que ven de conseguir varias victorias consecutivas, 4 victorias consecutivas, prácticamente 5, e Atlético Cercedense que despois de algún varapalo volveu a senda das victorias. O partido Rodís Atlético Cercedense, derbi local o domingo ás 12 do mediodía no campo das Tinajas en Encrobas. Pola súa parte, o San Martiño xoga na casa e tamén xoga o domingo pola mañán no Roxo. San Martiño, Bizoño B é o partido, domingo ás 12 no Roxo. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan na casa. Atlético Cercedense Xuvenil Carral. O partido este sábado ás 5 da tarde no Municipal do Roxo de Herba Artificial. Pola súa parte, os cadetes tamén xogan na casa. Atlético Cercedense Cadete San Tirso. Tamén xogan o sábado, pero pola mañán, ás 12:30 no Roxo. Os infantís xogan fora da casa. Meicende Atlético Cercedense Infantil. O sábado ás 10 da mañán en Meicende. Os alevíns xogan en Curtis. Curtis Atlético Cercedense Alevín. O partido é hoxe xoves xa ás 6:30 da tarde. Os benxamíns, o Benxamín A, xoga na casa. Atlético Cercedense Benxamín A, 11 Caballeros. Xogarán este sábado ás 11:15 no Roxo, último partido da segunda fase da Liga. O Atlético Cercedense B xa rematou a Liga, mentras que os prebenxamíns tamén rematan a segunda fase da Liga na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín Almeiras, o sábado ás 10 da mañán nas instalacións deportivas do Roxo. No fútbol femenino, fútbol 7 femenino, o Atlético Cercedense xoga na casa. Atlético Cercedense e Irís B. O encontro é o domingo a 1 da tarde. No fútbol de veteranos, na segunda división, Cerceda de Veteranos Batallador, o encontro o domingo ás 11 no campo de Orellán, no Mesón do Vento. E na segunda B de veteranos hai un San Martiño Paiosaco, o sábado ás 4:30 da tarde no campo da Revolta en Queixas, e un Marino de Mera Rodís de veteranos o sábado ás 7 da tarde no campo da Marola. Para mañán o tempo, os restos da borrasca Oliver iránse achegando a Galicia desde o sur. Durante a xornada de mañán irá aumentando a nubosidade, irá aumentando a inestabilidade a medida que transcurra a xornada. Teremos unha mañán aínda con ceus abertos, con sol protagonista pola mañán, e irá aumentando, as nubes irán aumentando progresivamente. Pode haber algún chubasco forte ou treboento pola tarde. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentras que as máximas van a experimentar un moderado descenso, especialmente canto máis ao sur da comunidade. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable, agás no litoral da Coruña, onde seguirán predominando o nordés moderado.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.